Hola, chamome de Lisa, esta é minha compañera Sara e Carla e imos ler unha feliz catástrofe. Antes da catástrofe, a familia Rato vivía nun modesto tobo entre a cociña e o armario dunha luxosa casa, nun barrio elegante. O señor Rato estaba orgulloso dos seus bigotes e da súa voz grave. A señora Flora Rato era garimosa, modesta e doce. Tiña sempre a súa casa limpa e ordenada. E os seus fillos, Teddy, Toby, e as súas fillas, Nancy, Nora, Nelly, Narcy, Nanette e Nina, aseados e ben mantidos. Antes da catástrofe, os días eran monótonos no fogar da familia Rato, mas sempre acababan cunha cea saborosa que a señora Flora preparaba durante toda a tarde, porque o señor Rato tiña un padal refinado. Os pequenos admiraban os bigoces e o enxeño do seu pai, cando, con aires de importancia e mirando cara ao teito, o señor Rato probaba a sopa e dicía: Flora, a isto viríalle ben un chisco de perexil picado e un chorriño de aceite de novo, esparexido no último momento. Despois da cea, o señor Rato contáballe aos seus fillos as aventuras da súa xuventude, as pirámides que el visitara, aínda descoñecidas para o home, as bodegas dos barcos piratas, das que dera a volta ao mundo, aquela vez na mezquita de Istambul, as súas primeiras pegadas na lúa, a agochar unha bota do astronauta Armstrong, e a historia do gato raiado no escenario da ópera de París. Eso é todo. A señora Rato non se aburría ao escoitalo, porque aínda non coñecía todas as historias do señor Rato. El contaba unha nova cada noite. Ela, mentres, recollía a mesa en silencio. E se alguna vez lle caía a tapa dunha pota ou facía ruido ao fregar a louza, o señor Rato paraba resignado e os ratiños dicían: silencio, mamá, que papá está a falar. O señor Rato era presidente honorario do ICRAR, que significa Instituto de Control de Ratoeiras con Resorte, unha sociedade de utilidade pública que non vendía nada, non compraba nada, non producía nada, non posuía nada, non tiña empregados, non pagaba impostos, nin presentaba contas. Ademais, por mor dos avances científicos, as ratoeiras con resorte xa non se usaban e non había moito que facer na oficina. Mais o señor Rato sempre se sentía abafado coa súa tarefa. Antes da catástrofe, o señor Rato saía todas as mañás cara ao seu traballo, nervioso e apurado porque chegaba tarde. A oficina estaba nun tobo do segundo piso da casa de enfrente, e todas as tardes, antes da catástrofe, regresaba no seu fogar canso e pensativo. A señora Flora recibía sempre coa mesma pregunta: que tal che foi o traballo? E sempre respondía cun suspiro. O señor Rato chegaba canso e deixaba tranquilidade. Quería o seu xornal, as súas zapatillas, oír as noticias na radio, un pouco de calma e de orden, os pequenos quietos, un aperitivo, un cigarro e, sobre todo, a cea. Así era cada día a vida no fogar da familia Rato. Pola noite, os ratiños soñaban coas aventuras do señor Rato e adormecían felices pensando: o noso pai é un gran rato. Mais entón aconteceu a catástrofe, o inesperado, o inexplicable. Un mar de auga entrou por o tobo adentro, rompera un cano e, nuns segundos, o confortable fogar da familia Rato
quedou destruído. As camas, o aparador, as botas e a tacadeira de brazos do papá ficaron a deriva. Os pequenos asustáronse moito. O señor Rato estaba na oficina e Flora tivo que organizar ela soa o rescate dos seus 8 fillos. Pasadas algunhas horas, sans e salvos, refuxáronse nun caixón dun vello armario que estaba arrombado no faián. Aquela mesma noite, os ratiños durmieron en camas improvisadas e houbo sopa quente para todos. O señor Rato regresou moi tarde a casa e atopouse co trobo desfeito. Buscou a súa familia por todas as partes. As pegadas das patiñas molladas guiaron ata o caixón, en que dormían profundamente. Gardáranlle un pouco de sopa e comeuna en silencio. Aquela noite non houbo radio, nin xornal, nin aperitivo, nin zapatillas. Despois, a vida da familia volveuse a organizar dentro do caixón, mas todo era distinto a cando vivían no touro. Como non había potas, nin tixolas, nin tarteiras, nin espaguetes, a señora Flora dispunha de moito tempo libre e comezou a explorar os alrededores na procura doutro buraco. Seguida da súa prole, as súas corridas polo fallado foron cada vez máis longas. Logo comenzaron a buscar por outras estancias. Estas sí que eran verdadeiras aventuras. Daban con cans e gatos, entraban e saían de cestas e caixas, subían e baixaban escalas, descubriron bellos mapas e xoguetes rotos, comían e bebían o que atopaban. De regreso ao seu agocho, arredor da súa nai, os pequenos comentaban, excitados, as aventuras do xornal. Estábanse a divertir como nunca. Nun cesto cheo de xoguetes descubriron unha guitarra e levaron ata o caixón. A señora Flora mercou de contado o manual do guitarrista moderno e pasados 3 días Nancy e Maisela xa sabían tocar. Zoe e Teddy descubriron que tiñan boa voz e as xemelgas aprenderon a bailar. Axiña comezaron a sair do caixón sons de cancións e melodías. Cando regresaba do ICR-AR, o señor Rato atopaba os seus fillos tan alegres e animados que renunciou a mandarlos calar. Tamén renunciou á radio. A guitarra e as cancións non lle deixaban oír, e as zapatillas perderonse na castastra. Mais non renunciou a unha boa sopa, así que púxose máis a obra. Fixo probas e máis probas, e cada vez a sopa saíalle un pouco mellor. Pero aínda tardou tempo ata cadar a perfección da señora Flora. Cando logrou, foi todo un éxito, e os ratiños aplaudían felices cada vez que poñían na mesa unha das súas proezas culinarias. Todo seco no todo onde antes moraba a familia Rato e ali decidiu instalarse a familia Roedor. Chegan felices e confiados coa súa cociña, coa súa cadeira de ratos, as súas lámparas e as súas cazolas. Por desgraza, os roedores non saben que un fontaneiro pouco cuidadoso repara un malo canto. De colorín colorado, este conto está rematado.